O pequeno comercio de Pontevedra despregará todas as súas cores para facer fronte ao Black Friday, unha xornada de descontos importada dos Estados Unidos que fai moito dano ao comercio tradicional. Me parece que son unha ferramenta moi cruel para o pequeno comercio, porque é moi difícil poder seguirlle o ritmo ás grandes multinacionais que teñen moitísimos máis recursos e que, de feito, insisto de novo, na miña opinión, pois se sacaron da manga unha campaña publicitaria para aumentar as vendas antes dos períodos que tradicionalmente era máis común, que era o tema do Nadal e despois das rebaixas de xaneiro. A campaña, que premiará as compras cun sorteo de 7 vales de 100 euros para gastar no comercio local, pretende fidelizar a clientela. O que si premiamos é a fidelidade no comercio local. Quen compre no comercio local podería gañar un cheque de 100 euros, por suposto, para volver a mercar no comercio local. Son 6 cheques, 7 cheques, 7 días, 7 cheques, 7 cores, para poder comprar. As pequenas tendas non poden competir cos agresivos descontos das grandes áreas comerciais e a venta online, polo que destacarán o que os diferenza. O comercio local o que tiña era color. Non só no que ofrece, sino na diferencia que oferta. Cando falamos de moitos colores e falamos de violeta chic, de azul chillón, de rosa chicle, de vermello paixón, de laranxa de mesa ou de verde, o que queremos dar a entender é que cando estamos facendo esta compra estamos apostando por un comercio e por modelos de negocio máis heteroxéneos, con máis diferencias, e eu creo que a diferencia e a diversidade sempre é boa, non? Ademais, Anabel Gulías lembrou que mercando no comercio de Pontevedra se fai cidade. E a segunda vantaxa é que se compramos no comercio local facemos cidade, porque ao final quen está no comercio local son veciños que cando pechan o seu negocio volven a reinvertir, volven a comprar na cidade e entre todos facemos que a cidade teña ese color. Na campaña, que se desenvolverá entre os días 19 e 24 de novembro, participarán preto de 200 establecementos da cidade. O Concello habilitará unha páxina para os comercios que se queiran sumar durante a semana. Estará operativa a partir do luns na web da Concellería de Promoción da Cidade, promoción.pontevedra.gal. Mentres, poderánse inscribir no correo electrónico pontevedra@pontevedracapitalshopping.gal.